Thank you for purchasing FS Passengers. We hope you enjoy the added features that this program brings to Microsoft Flight. 5 minutos sobre las 10 de la noche, don Ignacio Bermúdez de Castro, muy buenas noches. Hola, buenas noches. Ernesto Sánchez Pombo, muy buenas noches. Francisco Espiñeira, muy buenas, buenas noches. Qué bonita promo, ¿eh? Bueno, ya tendrás ocasión de hablar de la promo, después hablaremos de aeropuertos. Don Miguel Lorenzo, muy buenas noches. Buenas noches. Y don Miguel Tellado, muy buenas noches también. Muy buenas noches. Acompáñanos esta noche también don Luis Eire, muy buena noche. Buenas noches. Un auténtico placer contar con tu presencia esta noche. Luis Eire, ex responsable de relaciones políticas de ANOVA, como sabemos, esa formación liderada por José Manuel Beiras, que en las últimas elecciones autonómicas concurrió en coalición con Esquerda Unida y que en estos momentos tienen algunos problemiñas. Imos tratar de resumir nesta peza o que está acontecendo en ANOVA, que esta fin de semana volve a ter reunión. Imos velo. A súa amizade con Esquerda Unida facilitoulles unha entrada triunfante no Parlamento galego. AGE, coalición recén estreada, obtiña 9 deputados. A suma dos descontentos do BNG reunidos baixo paraugas de Beiras en ANOVA e a formación liderada por Yolanda Díaz parecía perfecta. Pero, como ata nas mellores relacións, apareceron fisuras. David Fernández Calviño deixou o seu escano e viñeron os problemas para decidir substituto, por ver cal das dúas patas de AGE colocaría deputado. O peor estaba aínda por vir, preparar a listaxe das europeas. Entra en este aquí un terceiro, o BNG. O Partido Nacionalista lanza a mensaxe. O proxecto nacionalista é a esperanza fundamental para un futuro de dignidade. Están dispostos a ir nunha mesma lista con ANOVA sempre cando se olviden, polo menos nesta ocasión, de Esquerda Unida. ANOVA ten que elixir ou unha fronte nacionalista de esquerdas o BNG ou un partido federalista Esquerda Unida. A consecuencia, ANOVA pártese. A un lado están os que prefiren esta última opción que xa funciona no Parlamento. Eu son dos partidarios de ser xenerosos, de ser flexibles e de entender que este é un proxecto novo, un proxecto que eu a veces digo que é convulso, que é propio do rock and roll, pero que evidentemente ten un percorrido. O outro, os que queren conservar o seu carácter galeguista. Eu, desde logo, vou traballar sempre polo interés da ANOVA e polo interés do pobo galego, con todas as discrepancias. Todos miran a Beiras, convocan referendo e gaña por 11 votos a opción de Esquerda Unida, a que defendía Martiño Noriega e a que se sumou ao final o propio Beiras. Aquí non debe haber vencedores ni vencidos, aquí é unha situación que hai que intentar xestionar. Un xiro que non comprenderon os seus achegados. En total, 10 dos pesos fortes de ANOVA acaban de presentar a renuncia. Entre eles, Luis Eiré, un dos seus artífices, e Mario López Rico, leal a Beiras durante case 3 décadas. O pacto cos de Yolanda Díaz, que tanto se empurrou nun comezo, pode ser agora a causa da súa fractura. Bueno, Luis, se tivera que explicar a un espectador que non está na pomada, como podemos estar nós, do que está acontecendo no entorno do nacionalismo, no que está acontecendo en ANOVA, no que está acontecendo en Alternativa Galega de Esquerda, como yo explicaría? Bueno, primeiro é que habría que enmarcalo, está absolutamente todas as organizacións políticas en crise, está o réximen en crise e iso tradúcese tamén en organizacións que están nacendo, como é o caso de ANOVA. Hai unha cuestión peculiar que ten ANOVA, non é habitual no resto das organizacións políticas, dentro dun ano ou dous direi se iso é bon ou é malo, pero que é o feito de que todo é feito a ludo día, que os debates son completamente abertos, diáfanos, por iso probablemente se transmite unha maior sensación de crise. Cando estaba escoitando agora na reportaxe esta, a dimisión non é froito de ninguna dimisión, ainda que houber, ainda que haxa posicións distintas, senón a dimisión é por algo tan congruente como eu, se estou encargado de relacións políticas, a militancia decide nun referéndum que convocamos, foron por 12 votos, pero chegaría con só voto, decide que hai que facer unha xestión con algo que eu considero que non comparto, independentemente da consideración que teña sobre eso. Pero por que non comparte ese pacto estratégico con Esquerda Unida que si compartiu cando foron as eleccións autonómicas? Que hai de diferente agora? Non, eu non estou
convencido de ter a verdade. Teño, no, pero a súa verdade, a cale. Sí. Teño a miña opinión, que neste caso, ademais, é distinta da de Xosé Manuel Beiras, co que me une unha amizade de moito tempo, e ambos temos claro que neste tema discrepamos, pero seguimos sendo amigos iguais. Que eso quero, está ben aclararlo, porque hai xente que di que tamén está vendo problemas personais como consecuencia desta crise política. Está todo ben. Eu sei, Beiras dixo un día que, referindose a min, que eu estaba pasando mal, eu sei que Beiras o pasou moi mal, pero a discrepancia fundamental consiste en valorar algo como é que alcance, primeiro, a diferencia entre o que foi o pacto en Galiza, para o Parlamento Galego, e o que ocurre agora. Agora, o que vamos facer é unha coalición con Izquierda Unida, que, ademais, tal como se está escenificando, parece máis unha integración que unha coalición. Primeira cuestión. Porque se hace a proposta unánime da Nova, que era a proposta de Fronte Amplo, esa proposta foi rexeitada polo BNG, explicaba moi ben no reportaxe, pero tamén foi explicada por Esquerda Unida, que dixo que non estaba disposta a facer unha coalición de ámbito estrictamente galego, reproducindo un acordo do estilo de AGE. Non? Entón, o que se trata é integrarse ou non, de que maneira, na Esquerda Federal. Eso, nunha organización que está nacendo, na miña humilde opinión, non é un alto risco, é unha temeridade, porque o máis probable é que unha reiteración de dúas alianzas consecutivas con, ademais, do xeito que se produce cunha integración dentro da candidatura de Izquierda Unida. Acabo de ler agora por Twitter unha carta de Gerardo Pisarello, que iba a ser candidato de UIA, e, bueno, explica perfectamente como o que se está producindo en Izquierda Unida, que, ademais, creo que incluso en congruencia co que a Nova pretende ser a Nova, de algo anovador, estamos aliando co máis bello, con algo que probablemente a semana que ven as listas de Izquierda Unida estén en Madrid no xulgado. Por? Por incumplimento de estatutos do regulamento de elección de candidaturas. Unha primicia que dou en V Televisión e información que teño de Madrid. Entonces, pero que está incumplindo? Cal é o problema legal, digamos? Non conozco os estatutos de Esquerda Unida polo miúdo, nin os mecanismos de elección de candidaturas, pero sei que hai unha parte de Izquierda Unida, que é o sector de Llamazares, que ten decidido para a semana que ven meter no xulgado a Izquierda Unida. Si eso é lo nuevo, pelearse por un posto, despois de que na Nova o que temos demostrado é que se algo sabemos facer é non facer lío dun posto, porque todo ese rebumbio que se montou coa dimisión de David e a incorporación da segunda de Ourense, o que ocurriu foi que un titular alguna vez debía de ser a Nova perde un diputado e non protesta. Eso foi o novo, non? E incluso tratamos de metela dentro do noso grupo. De todos estos, Luís, eu estou escoitando os argumentos, insisto, interésame moito como está procesando esta información e como está procesando todo o que está acontecendo. E mesmo os votantes, que dun xeito moi importante, respaldaron a oferta electoral da Alternativa Galega de Esquerdas, un feito casi histórico, tendo en conta que se colou con 9 deputados no Parlamento Galego, superando o Bloque Nacionalista. Cre realmente que eses votantes, o cidadán medio, o galego medio, entende o que está pasando no entorno do nacionalismo, mesmo no entorno da esquerda? Non, eu creo que non. Eu creo que non entende, e como non... non, eu creo que neste momento, co grado de problemas que ten a xente, que non vou enumeralos porque falase a cotío, e aquí falades a cotío deles, o que non entende a xente é que as organizacións que decimos defender os intereses da maioría social, dos que están sufrindo, dos que están sufrindo ou ven sufrir os familiares e que están en risco de perder o posto de traballo, se non o perderon xa, o que non entende a xente é que todos os que decimos facer eso non nos poñamos de acordo para facerlle fronte a quen todos decimos que somos culpables. Entón, dai a miña contumacia en seguir a pensar que o máis atinado era persistir na fronte ampla. E creo que, ademais, tiña percorrido, porque incluso podese dar a situación que podería ser graciosa, pero a mí non me iba a facer gracia ninguna, de que se acabe configurando a nivel de Estado algo análogo a unha fronte ampla,
na que non este que na promoveu, que foi a Nova. O sea, que estemos nós co vello, cos do PC peleando polos postos e metendo as listas como se están facendo, que hasta van a acabar no xulgado, e mentras xurdan alternativas cidadáns onde se poden incorporar forzas políticas como é Compromisos de Valencia, sí. Forzas políticas que, de xeito análogo a da Nova, están intentando idear cousas novas, cos riscos que eso supón. Porque foi o que fixemos nós foi abrir as portas e, bueno, pues entrou de todo claro. Claro, pero insistes moito nesa mensaxe de novidade que está incluso no propio nome da organización política Nova, pero empezando polo lío que se montou ca marcha de David Fernández Calviño e continuando co lío que tedes nestes momentos en Anova, hai moita xente que identifica todos estes líos cos líos do partido máis convencional. Sí, é que imposible, vamos a ver, é imposible, igual que cando se fala da corrupción dos partidos, a corrupción non existiría nos partidos sin que existiría na sociedade, unha organización é canto máis aberta e permeable seña, máis fácil é que traslade ao seu interior o que está ocurrindo na sociedade. E a Nova funcionou, abriuse, iniciouse con absoluta portas abertas e aí pues, entraron grupos que teñen unha estrategia determinada. Minoritarios, minúsculos, casi microscópicos, como pode ser a FPG, fósiles auténticos. Pero, que claro, cando falábamos da UPG ou falamos do PC, como digo no meu povo, están moito máis feireados, ¿no? Porque moveronse moito máis no medio da xente que grupos que o único que levan é cunha dinámica cultural, é unha cultura política que acabaron adquirindo, que é a descindirse cada ano e medio. Entón, aquilo que queríamos facer, que era as asambleas, ámbitos amables, cooperación e non competición, todo eso, pues, resultou absolutamente imposible. Eu digo, coincido, concordo con Beiras, cando di que a Nova pode morrer de enfermedade infantil. Eu, se teño un antibiótico, vou facer todo o posible para que non morra nin como a Nova, nin como Irmandade, nin como nacionalista. Pero os riscos saímos, claro. ¿Votas de menos o Bloque? No. Nada. Clarísimamente non. Creo que o BNG, se o trasladamos, eu son moi osado sempre, non? Pero se o trasladamos a perspectivas electorales, desde o meu punto de vista, o BNG suicidouse por segunda vez, ou non suicidouse, iso é difícil, é unha barbaridade decir que se suicidou por segunda vez, pero inmolouse por segunda vez electoralmente, negándose a participar na Fronte Ampla en Galiza, digo, ao igual que se negou Esquerda Unida, porque o resultado que vai ter o BNG vai ser de auténtico desastre. Eu auguro que o acordo a Nova Esquerda Unida electoralmente vai ser un resultado bon. Vai ser un resultado bon que, ao mellor, hasta lle salvamos un eurodiputado a Esquerda Unida. Pasa que o meu proxecto político non é salvarlle eurodiputados a Esquerda Unida nin a ninguén. O meu proxecto político é o de facer de que eu vivo nun país, eu non estou colgado dun mito, para min Galiza son os cidadáns galegos, pero, xusto por ser cidadáns dunha nación, hai unhas formas peculiares de buscar complicidades, apoios, alianzas, distintas do que pode ocorrer en Extremadura. Entón, se o decides desde Bruselas, probablemente ou te equivocas en Extremadura ou en Galicia ou en ambos lugares, a vez. Ata que punto todo este albordo beneficia ao Partido Popular? Eu creo que pode beneficiar ao Partido Popular se non fora, que eu creo que o réxime, a segunda restauración, está a caer sí ou sí. A cuestión é para onde caiga. Pode caer, hai un risco de que o neofascismo que xa se está instalando en medidas legislativas, tipo lei de seguridade cidadana, bueno, todo o que falades moitas veces aquí de todo eso, non vou gastar tempo. Ese risco, eu creo que é gravísimo. Pode caer para aí ou pode caer do que eu desexaría, e o que creo que desexamos moita xente, pensando distintos e que pensemos todos igual, que é que caera para un xeito de refundación democrática, unha ruptura, o que se chama ruptura democrática, pode se chamar doutro xeito, e eu, ademais, como son galego, considero que o meu país e a miña xente ten dereito
a autoorganizarse, pues gustaríame que dese lugar a que abrise un proceso, que era o que propuñamos na Coda Fronte Ampla, que dese lugar a ruptura democrática a procesos constituintes nas distintas nacións, podendo desembocar despois, sería a miña posición, eu son federalista, ahora federalista, pero desde Galiza, non federalista vía partido PCE. Que lle parece Elida Senra como candidata, que finalmente é a candidata proposta por a nova Esquerda Unida? Non toca, como non decía toca? Puyol. No, vamos a ver, na nova, outro dos signos de identidade que temos é, repetímolo todas e todos constantemente, as cousas son de abaixo arriba. Entón, a nova terá que facer, porque está así regulado estatutariamente, abrir un período. Primeiro, temos que coñecer cales son as condicións do acordo con Izquierda Unida. Eu son, a día de hoxe, ainda responsable de relacións políticas. E non sabe cales son as condicións? Vamos a ver, é que un responsable de relacións políticas que anuncia a súa dimisión é o máis parecido a un non responsable de relacións políticas, lógicamente, non? Entón, a filiación da nova non coñecemos cales son as circunstancias concretas, entón, en canto a programa, en canto, xiquera, os postos a cubrir, non? Entón, terá que se abrir un proceso, calquera afiliado poderá postularse, porque está así nos estatutos, con un mecanismo análogo do referéndum, no que poda participar todo o mundo directamente, elixirase. Entón, digo, non toca, eu a Lidia é unha persoa que lle teño aprecio persoal, pero eu, se os que meteron a beiras no apreto de que a salida dunha xunta de portavoces teña que falar de Lidia, porque antes o filtraron a víspera a non sei que xornal de non sei que sitio, e tuvo que decir pues, o que dixo, porque non iba a mentir, ¿no? de que falara con ela ou que mandara falar. Sí. Creo que lle fixeron un flaco favor a Lidia. Pero ¿no? Creo que foi unha encerrona, de algún xeito. A que te refires? Para Lidia, un pouco como se xestionou a publicidade, digamos, de ese nome. Que filtrou iso a prensa, o que queria buscar era un cortalumes, é dicir, que se fale de Lidia, que non se fale de outros debates abertos. Que foi, que filtrou? Ah, non, se desconozco. Que opinas de Martiño Noriega? Eu sei das filtracións cando as faga eu. Que opinas de Martiño Noriega? Que opino de Martiño? Un compañeiro co que nunca me topei nunha situación de que me contara unha mentira explícita, unha persoa moi veraz, moi transparente, entrañable, amable, moi permeable. Si, influenciable, quero decir eso. Sí, eu son brutiño, como son brutiño. Se si fa unha caricatura, diría que é moito millor para traer recados que para leválos. Unha persoa que, cando, pues, dentro do BNG, estábamos tratando de pactar con Máis Galiza para facer o que nos chamábamos Rexeneración do BNG, sí. Pois, en poucos días tiña a postura de Máis Galiza, máis que levaba. Cando era aquilo da mesa das catro patas, acordades? Sí, sí. O mismo, non? Cando empatiza moito. Empatiza moito, esa é a conclusión. Claro. Imos ver unha enquisa que fixemos hoxe polas rúas da Coruña, porque tiñamos interés a ver ata que punto isto que está acontecendo no mundo do nacionalismo, este proxecto liderado por Anova, bueno, pues está chegando á rúa, como interpretan ese baile de nomes. A ver se te sorprende algo, imos verlo. Si che digo Anova, a que che soa? Pues me suena algo, pero neste momento estoy despistada, ¿eh? Sí, sé que leí algo de eso, pero no me. Ahora en este momento estoy despistada. No tengo ni idea. Ni para Dios. ¿Anova? No me suena. Algo político, desde luego. ¿Un banco? ¿Anova Caixa? ¿Anova? Pues. En gallego. ¿Anova? Una novedad. También es un partido político. ¿También? Ay, pues no lo sabía. Non o sabía. Anova creen que era unha novedad. Anova é un grupo político, non? Unha separación do Bloque Nacionalista Galego, liderada por Beiras. E Beiras, de que partido é? Do Bloque, creo. Era BNG. Seguro? Esa pregunta trampa. Hai outro partido nacionalista? Nel Bloque. Beiras, en que partido está? Pero Beiras non é do Bloque. É do Bloque. Ou cambiouse para algún outro partido? Cambiouse. Ah, pois non o sabía.
Pero estaba no bloque. Siempre fue de bloque. Pues que yo sepa, está en AGE, ¿no? ¿Qué partidos nacionalistas hay en Galicia? AGE, ANOVA. O BNG, ¿no? Ah, bueno, claro, pero BNG e ANOVA no es lo mismo. Nacionalistas en Galicia, Bloque Nacionalista Galego, ANOVA, que está con AGE, con Izquierda Unida. Pois alguna otra facción también más do ex BNG. O Fillo de Cuiña y otra gente por ahí. Beiras, Anxo Quintana. Beiras. Y me quedo ahí. Su pelo y su cara no es inolvidable. ¿Tú conoces a algún otro? Chico que se marchó el año pasado. Aymerich, que ese es un apellido. El que está ahora de portavoz del bloque, este 20, algún más. Camilo Nogueira. Si son do bloque, si son nacionalistas, son nacionalistas. Me parece bastante más coherente, vamos. Lo malo de la izquierda en este país, que está siempre estuvo dividida, una jaula de grillos. Bueno, yo sé, Vence, Aymerich, Beiras y tal. Pues Izquierda Unida. Yo creo que con el bloque. Si la idea inicial era del bloque, yo soy de ideas iniciales. Si son nacionalistas, son unos nacionalistas, digo yo, ¿no? Ser más éticos, no sé, ético no, borra esa palabra. Siempre lucharán más que uno que Izquierda Unida, por ejemplo, que es de toda España. Yo creo que debería haber un partido galeguista de nos, os galegos. No es fácil de entender a Nova Nacionalismo con un partido como Izquierda Unida, de ámbito estatal, ¿no? Pero bueno. No les fue mal, ¿no? No pasado reciente. Por lo tanto, con quien quieran ellos. Esa es una decisión que tienen ellos, ¿no? Luis, ¿alguna sorpresa lo que di a xente? A xente sigue identificando a José Manuel Beiras co Bloque Nacionalista Galego. Bueno, no sei o que facer, ¿no? Pues esto casi é para flagelarse. O que pasa que non vou propoñer bueno, flagelación. Bueno, o de Anova Caixa Galiza tampouco estaba no, mal, ¿eh? Digo, non vou propoñer a flagelación, porque senón igual vos tiñades que flagelar tamén os medios de comunicación. Pues claro, ahí estive veches fijo, sí señor. Non sei de que falamos aquí todo o día. ¿Sorpréndeche algo de que siga habiendo esa confusión? De ¿dónde está Beiras? ¿Qué ANOVA? No, vamos a ver, a mí no me sorprende, no sé, yo nivel de. Bueno, por a ver, rigor. Siempre aclaro mismo, son sí. Pesadas, no ten valor demoscópico, no, porque es una cosa pero, que asaltamos a gente por la ruga. ¿No? Pero, normalmente, así quizás lo que acaban reflectiendo es lo que percibimos. Normalmente, yo que percibimos, eu, a percepción que tengo, que tiña antes de conocer ninguna quizá postelectoral, es que los resultados de AGE eran de José Manuel Beiras. La percepción que tenía. Entonces, que incluso si coges los resultados por provincia, resulta que donde él iba encabezando, que era en la provincia de Coruña, hay un plus clarísimo respecto a las otras provincias. No era casualidad que en muchos sitios donde se colgaban carteles con la foto de Beiras, aparecesen colgado debaixo carteles do BNG. Porque bueno, aquí hay gente toda de tonta, pero de, las de los corrientitos. ¿No es un problema para una organización política que sea tan dependiente de una figura como este caso sí, Beiras? Sí, es un problema muy grave y es un problema sobre todo que pone en evidencia cómo na realidade, o que construimos é moi distinto do que decimos que queremos construir. O que resulta é moi distinto, porque estamos dicindo, polo menos desde a Nova, que o que queremos construir é unha forza, unha organización política, un ámbito que seña a expresión política da maioría social. Non de quen se teña a etiqueta ML, la HJ, o pensamiento Mao Zedong, o de la Cuarta Internacional, sino pro que a maioría social, e iso era o programa que asinou Esquerda Unida. Ese era o programa de AGE. Entón, que ocorre? Que isto que revela é o noso fracaso. O fracaso, o que pasa é que non é exclusivo da Nova. É máis grave en nós, na medida en que nós pretendemos establecer unha ponte entre a cidadanía e a instancia política. Mudar as cousas. E vese que hasta agora non fomos capaces. Vou che pedir un exercicio de ciencia ficción política. Que pensas que teria pasado, imos supoñer que Amio non aconteceu, que o bloque continua, o nacionalismo en torno ao bloque continua unido, e que José Manuel Beiras é o candidato como foi de AGE, a presidencia da Xunta de Galicia, pero polo Bloque Nacionalista Galego. Que teria pasado nesa situación? Vamos a ver, sin suprimir a Amio, porque son dos que, cando dou unha batalla, dou unha pa ganar. Porque despois hai xente que dice, foi mellor perder. No, eu creo que teria sido moito mellor pa, pois que despois organizamos a Nova,
pros que tuviéramos ganado, porque eran por unas dúcias de votos. Yo creo que eso tería significado un proceso de apertura de forzas de portas do BNG. Yo BNG, yo creo que era por eso apostábamos, porque era regenerable. O sea, que en el fondo, entonces, ¿tú preferirías continuar en ese bloque que vos pensabades que se podía construir? Claro, que era, no eu, era a aposta colectiva. Dos que nos salimos y después promovimos a Encontro de Mandiño, sobre todo, ¿no? Promovimos a organización da Nova. A aposta nosa era alternativa a crear as condicións para unha regeneración do proxecto estratégico inicial do BNG, que era o proxecto para a maioría social, análogo ao que intentamos facer despois desde a Nova. Entonces, nese sentido, sin escaparme da pregunta, con esas condicións, eu creo que Frijol, como di Beiras, teria perdido. Teria perdido a maioría absoluta. Sí, sí, sería a segunda forza política de novo, o Bloque Nacionalista Galego, por diante do Partido Socialista? Por méritos propios do PSOE. Do Partido Socialista, por incomparecencia do rival. Claro. A ver, creo que había alguna pregunta por aquí, Frank, que querías decir algo. De todo o que dixo, aparte desa relación con Martiño Noriega, o que máis me chama a atención, o que máis me gustaría saber era se dentro deste proceso de elección directa dos candidatos, se o seu grupo ten previsto presentar algún candidato alternativo a Lidia Senra ou se van a aceptar a Lidia Senra como a proposta oficial. Teño que contestar o anterior, non toca. Este sábado temos unha coordinadora nacional donde, polo menos eu, que presentei a dimisión, pero presentei na xunta con 9 compañeiros e compañeiras máis, materializaremos, porque o que fixemos até agora foi un anuncio de dimisión. A dimisión temos que presentar diante da coordinadora. Nesa mesma coordinadora vais establecer o regulamento para a elección de candidatos e candidatas, e a partir dai, coa información completa de cales son as condicións do pacto con Esquerda Unida, pois veremos quen se postula ou non, pero non, desde o meu punto de vista, non toca agora pronunciarme sobre algo que, ademais, antes califiquei como unha cortiña de fume. Pero sobre, solo como a nivel particular, quero decir, o sea, se a súa opinión particular, como experto loitador en todas estas batallas internas en as que falaba antes, se vostede sería partidario de presentar unha alternativa. A nivel particular, non falo como grupo, nin... Eso de experto en batallas internas, que teño que tomar como un halago. Algúnas levas xa. Eu creo... Bueno, preferiría que a xente se nos reconocese cando damos traballo gratuito por algo que creemos que é importante facer, porque na nosa humilde opinión beneficia é congruente, é veraz, é congruente co que pensamos. Entrar a calificar a Lidia Senra. Lidia Senra, teño que decir, para empezar, que é unha boa amiga miña. E é unha persoa a que lle teño moita consideración. De iso, a que considere a idoneidade ou non, vai a depender, supoño, de poñela en comparación con outros eventuais candidatos ou candidatas. Non toca. Luís, por que crees que Beiras finalmente apostou por esta coalición? Por que apostou finalmente por Esquerda Unida e non apostou pola vía que ti, Mario López Rico, con ese grupo, prefería? Tenho un problema gordo para contestar. Vou xo explicar moi rapidamente. Para contestar, teño que me ater o que coñezo de Xosé Manuel Beiras, que é público. Teño que obviar... As cousas privadas que sabes. Non as privadas, porque señan secretas, senón aquelo que é froito dunha relación persoal moi estreita. Entón, eu creo que o que se desprende da actuación da toma de posición de Beiras, primeiro, eu non estou seguro de que Beiras sea o equivocado, e eu seño que teña a razón. Chegamos a un punto en que neste tema temos posicións encontradas, deixamos a salvo o que é unha relación persoal de moito tempo e moi estreita, e eu respeto a posición dil, e incluso estou disposto a verificar se ela atinou ou non. E a reconhecer no caso de que... Porque eu teño, non é a primeira vez que estou nunha posición pensando moi distinto de Xosé Manuel Beiras, moitas veces
estando convencido de que, había que coller pa esquerda, y él decía que había que subir a, primero por una escada. Sí, porque para la dereita no ibas a decir, claro. Por eso, resultó que tenía razón eu, él, otras veces resultó que tenía razón eu. O meu convencimiento es que a razón teño eu, pero estoy dispuesto a, si a Nova, dentro de 3 años, ainda que no fuera a Nova, si dentro de 3 años existe una organización en Galicia análoga o que queríamos que fuese a Nova, o proyecto original es que todas y todos, empezando por José Manuel Beiras, reconocemos que es un bebé en cueiros, con enfermedad, con una carga viral o bacteriana muy potente. Pues, pero no me contestaches, ¿por qué crees que Beiras decantouse finalmente no último momento por esta opción? Creo porque él piensa, él es una persona muy, muy como somos muchos, es una persona muy audaz. En este caso, pienso que es temerario, pero es una persona muy audaz, fai esa aposta porque él cree que es el camino, que era el camino para soldar a Nova, para unificar a Nova. Pasó lo contrario, ¿no? No, bueno, no, que vamos a ver, que dimitamos de no quiere decir que marchedes. Claro, eso no está sobre la mesa. O que está sobre la mesa bueno, o bloque empezó así, mira cómo acabó. Bueno, sí. también puede marchar Beiras. Beiras fixo unas declaraciones, creo que hay un mes o algo así, donde decía que si fallaba a Nova, si a Nova fracasaba, que fracasaba, era su último fracaso. Sí. Es decir, que yo creo que somos... En eso, encántame parecerme a Beiras, creo que somos honestos diciendo lo que pensamos. ¿Está cansado Beiras? Vamos a ver, Beiras está sometido a muchísima presión. Beiras está elevando peso do grupo parlamentar. Está, de broma, hay unos meses, dije un día que ti estás haciendo de Beiras y de Alfredo, refiriéndome a Alfredo Suárez Canal, cuando era el grupo de BNG, que era una de las personas que hacía ese trabajo este gris de todos los días. ¿No? Porque bueno, es un grupo parlamentar de 8 novicios, el único con experiencia parlamentar es Beiras, que además había 10 años, me parece, o 12, que dejara de ser diputado. Desde a partir del año 89, que tenía grupo parlamentar, pues empezó a haber un reparto de papéis. El trabajo que se vio obligado a hacer de nuevo no tenía feito, pues no sé desde cuándo. ¿No? Entonces, soportar eso... Pero, aparte de cansado, defraudado, digamos, de alguna forma, por las cosas que tenían acontecido desde esa victoria de las elecciones. Vamos a ver, si yo me siento defraudado con el resultado de Nova, que son un ninguém, quien puso a cara, quien estamos todas y todos de acuerdo en que puso los votos, que arrastró los votos. Él, desde luego, con Nova no se puede sentir contento ni con el resultado de la coalición, a un año visto, sería o que Beiras no es. Si se consolida este matrimonio entre a Nova y Esquerda Unida, ¿qué futuro le concedes a este experimento político? Que si le llamas matrimonio, entonces estás me reafirmando en la miña posición. Porque tú y yo pensamos o que pensamos, a ese, matrimonio, claro. A ese acuerdo. ¿No? Yo creo que, decía antes, yo no descarto que Beiras pueda tener razón, que a Nova tenga vitalidad de ese bebé en cueiros, bueno, como describimos, que tenga capacidad para que en ese entorno, yo creo que va a ser mucho más hostil, sea capaz de madurar, de medrar, como organización, como o que decimos que queremos hacer de Anova. No digo que sea imposible. Sí. De todos los sentidos, Luis, permíteme un consejo cariñoso. Tienes que aprender mucho de la derecha. Tienes que aprender mucho de la derecha. Que se pelean 48 horas antes del Congreso, pero cuando llega el Congreso, el día antes salen todos allí y tal, son todos muy amigos. Tienes que aprender mucho de la derecha. Pero volviendo al tema de Beiras, es que Beiras tiene un dato sobre la mesa. Probablemente para hacer eso, que son los resultados de las anteriores elecciones, de las autonómicas, que no le fue nada mal, ¿no? Es decir, quiero decir, lo que falle prolongar la experiencia
que en principio parecía que, era, que podía resultar atractiva. Es decir, para apostar por Esquerda Unida, digo. Sí, bueno, vamos a ver, pero eu creo que non para Beiras, e estou me remitindo o que públicamente di Beiras, non? Para Beiras o principal non é un resultado electoral, o principal é, sino que, inda que seña moi importante o resultado electoral, o principal para Beiras é reconstruir as pontes entre a cidadanía e a instancia política. E eso, eu teño claro que Beiras ten claro que eso non, non pode facer a bella maquinaria de Izquierda Unida. Eso vai non facer algo novo. Entón, que un mal resultado electoral perxudica e un bon resultado axuda, pues bueno, a veces morrese de éxito. Eu creo que un dos problemas de Anova é o resultado electoral que tuvo. Sí. O resultado electoral que tuvo creou dentro da propia Anova un sector, ¿eh? No, pero un sector moi conservador. Un sector moi conservador, que ademais que penso que se equivoca, ¿no? Como cando se equivoca o Bloque o pensar que empuxándonos do lado de Izquierda Unida, que foi toda a táctica que seguiron, de empuxarnos no brazo de Izquierda Unida, que les van a recuperar ningún voto por aí, e non, estou convencido de que non vai a recuperar ningún voto, e van a quedar entre 40 e 50 mil votos nas europeas. Uh-huh. Dese mesmo xeito, hai quen pensa que se nas autonómicas tuvemos 200, 6.000 votos, me parece que foron, que son nosos. Iso é un erro brutal de partida. A xente, aínda que non saiba, os que salían antes aí, sí, na reportaxe, aínda que non saiba que é Anova e que é Agui, que non sei que, non sei canto, os votos é algo que a xente dá nun momento determinado, nun escenario concreto. Non é un respaldo que podas trasladar como fai a gata cando traslada os gatos de sitio. Non? Son votos para isto, aínda que, repito o que dixen antes, creo que a coalición Anova Izquierda Unida vai a ter un bom resultado en Galicia, polo menos comparativamente cos outros, comparado coa debacle do PSOE. En porcentaxes vai ser un resultado absolutamente vendible. A noite electoral. Preguntabas antes por Martiño Noriega, pregúntache agora por Yolanda Díaz. Que pensas dela? Non me deu moito que pensar. Hasta agora, de verdad. Pero como a definirías en unha persona que está na escena política nestes momentos, que comparte escena co portavoz, digamos, no Parlamento Galego, de Mira, Alternativa Galega de Esquerdas, supoño que alguna... Si me permites, hai unhos anos, eu será lá polo 2006, eu teño un amigo que é veciño teu de Ourense, Santiago Lamascrego, sí, que é psiquiatra. É onde un día, é un carguelle que ainda non mo fixo, que me describira algo que eu estaba detectando, que era o síndrome do diplomado, que era aquel complexo de Quintana de que Deiras le hacía sombra. ¿No? Bueno, creo que eu teño unha tarefa nova con Yolanda para o Lamascrego, que pasa que non me fixo anterior, non? Yolanda é a vontade de estar á altura. Uh-huh. Incluso expresase físicamente na escena, uh-huh, non? Uh-huh. Se chegas a saber en Amio, da famosa Asamblea de Amio, que as cousas iban a estar nestes momentos como están, seguirías no Bloque? Non. Vamos a ver, eu para empezar, é que eu nunca fun, porque parei nas redes, eu vivi toda a vida da política, a miña vida deliberado, é deliberado con 18.000 euros netos o ano, que veñen sendo 1.500 ao mes do partido, empezou en decembro de 2012. Entón, eu, si en Amio, eu nunca estuve defendendo nada persoal na política, cometí moitos erros, cometerei moitos máis, ou pararei de cometelos cando me fatigue de todo, e de que isto é moi aditivo. Pero
non tería continuado no BNG, porque me parece que era lle un proxecto esgotado, es decir, cumpliu unha función, normalizou neste país que se poda ser nacionalista sin que diga que queima os montes. Eu creo que meteu contribuiu, non en solitario, pero contribuiu de xeito moi importante a crear unha conciencia de país e a moitas outras cousas, e foi en moitos momentos decisivo para parar ou polo menos amortecer agresións contra este país. Xa para rematar, Luís, falábamos antes da relación personal que mantes con Beiras. Houbo crebas personais tamén todo este proceso? Quer dicir, hai problemas personais entre as familias que xa forman parte da Nova? Ah, bueno, pero sí que me preguntabas por Beiras. Non, con Beiras non. Falo das dúas grandes familias que parece que hai xa nestes momentos. Referíndome ao de Beiras, o de Beiras non é que seña unha discrepancia pactada, é unha discrepancia respetada. Incluso, pois, cando Beiras insiste en convencerme, acaba respetando perfectamente que eu, en primeiro lugar, a quen me debo de ter respeto a min mesmo. Non pode ser leal a ninguén. Eu considero unha persoa moi leal coa xente, porque, para empezar, son leal comigo mesmo, non? Porque senón non pode ser leal aos demais. Podrá ser como se di na enchantada, non? Aquilo de o que ten o correndado non se senta cando quere, non? Que é a lealtade do cabalo, que dicía Celso Emilio, non? Que dentro de Anova que haxe unha fractura que dé lugar a enfrentamentos persoais, non, eu creo que polo contrario hai dinámicas, non é o resultado do referéndum, ni siquiera o proceso anterior, nin a Asamblea Nacional, hai dinámicas de determinados grupos que convirten, vamos, é como sin unha guardería infantil, que é o ámbito que nos pretendemos crear, é algo análogo a iso, decíamos, un ámbito amable, é dicir, que chegas a unha asamblea e que non salgas con máis problemas dos que levaxe da casa. E non te rifan, non? Claro, é que non vas amargado doblemente. A xente normal vai a unha asamblea e si o que se topa ali é que se sustituye o lugar de encontro dos irmãos e irmás por un lugar de guerra civil, pois entón a xente normal vai pa casa, non resistimos os que temos moita adicción. Pero o resto da xente non. Entón, os problemas de tipo persoais, descalificacións, linchamentos nas redes, todo isto, iso é moi anterior, é xusto ao revés. Eu creo que é a orixe que despois se expresa nunha determinada elección política, iso está trufando ou como operan, como se configuran grupos, non? Porque eu, ideolóxicamente, non vexo a Martiño con Mariano Avalo, pensando o mismo, porque conozco a Martiño hai moito tempo e a Mariano Avalo de eterno concellal en Cangas, a medias con Izquierda Unida, non? Efectivamente. Luís Eiré, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, grazas tamén pola claridade, da gusto que a xente, os políticos, que tamén eres político, falen con esta claridade. Moitísima sorte, estaremos pendentes do que acontece o sábado. Moitas gracias a vos e a ti. Graciñas. Imos facer unha pequeniña, pero moi pequena, de verdade, pequeniña pausa de publicidade. A volta falaremos de cousas que aconteceron estas últimas horas neste país. Hasta ahora.